Bueno, bos días, empezamos, non? Bueno, non sempre, rematado o Consello de Asunta de Galicia, hoxe adiantado o mércores, por mor dos festivos, empezando polo de mañá, pásolle a dar conta dos asuntos máis importantes que hoxe acordamos. O primeiro, proposto pola Secretaría Xeral de Migración, dependente da Presidencia da Xunta de Galicia, ten que ver coa estrategia retorno. Saben vostedes que xa está na súa segunda edición, ten unha serie de novidades relacionadas sobre todo co eido laboral e coa formación que se dá nos lugares de origen para despois volver aquí con contratos de traballo nos postos con máis dificultades para cubrir, todo o que ten que ver coas becas universitarias, pero tamén ten unha outra derivada que xa viña da primeira edición da Estrategia Retorna, que ten que ver coas axudas de aqueles que deciden retornar para tanto como para dirixidas gastos de primeiro establecemento e tamén gastos aqueles que traigan unha idea para emprender unha nova iniciativa empresarial aquí en Galicia. Por lo tanto, dentro desa estrategia, saben, cando se presentou nesta segunda edición 450 millóns de euros, hai unha serie de axudas nas que se vai desagregando e hoxe aprobamos dúas delas. Recordo que o objetivo é conseguir nesta segunda edición da Estrategia Retorna a volta de 30.000 galegos e galegas de orixe. O objetivo é máis realista porque se cumpriu xa na primeira edición e para desenvolvelo, xa digo, vamos aprobando as axudas, ou xa aprobamos dúas por valor de 2,7 millóns de euros. Unha, a primeira, axuda para fomentar a posta en marcha dun negocio ou empresa entre os que deciden retornar a Galicia, 1 millón de euros vai ter de orzamento. Cada axuda terá un importe mínimo de 6.000 euros, se pode chegar ata 10.000 se quen a pide é unha retornada muller e, ademais, decide emprender nalgún concello do rural, podría chegar ata 10.000 euros. E a outra, 1,7 millóns de euros, son, como decía antes, as axudas de primeiro establecemento, os primeiros gastos para asentarse en Galicia. Cuantía máxima de 6.000 euros, que vai depender de si se ven con fillos, número de fillos, si se queren instalar nun concello rural ou nun concello de cidade, se iría modulando, pero sería un máximo de 6.000 euros. Por tanto, se convocan xa para que se poidan acoller aqueles que estén pensando en retornar a Galicia dentro da segunda fase da Estrategia Retorna. Cambiando de Consellería, Vicepresidencia Segunda, hoxe aprobamos destinar 6 millóns de euros a axudas de cooperación para que as ONGs ou outras entidades que impulsan proxectos de cooperación exterior poidan acollarse a estes proxectos para facer iniciativas relacionadas coa educación, coa saúde da poboación nos países onde actúan, corrixir situacións de pobreza, mellorar o saneamento, potenciar a agricultura ou as actividades de pesca neses países. Hai dúas novidades. Primeiro, se limita a 2 proxectos como máximo os que pode solicitar cada ONG, bueno, os que pode solicitar, os que pode obter axuda, pode solicitar máis, pero se haría axuda só para 2, e tamén, polo menos, un destes 2 terá que ser executado nun dos países que están considerados como prioritarios no cuarto Plan Director da Cooperación Galega. Estes países, recordo, son Nicaragua, Guatemala, Honduras, Salvador, Dominicana, Perú, Ecuador, Bolivia, Mozambique, Guinea-Bissau ou Cabo Verde. É dicir, un dos 2 proxectos, e que tiveran 2, terían que desenvolverse en algún destes países. E aprobamos, ademais destas axudas, digo, por valor de algo máis de 6 millóns de euros, convocar, como todos os anos, bolsas para que titulados universitarios ou de un ciclo de FP superior se poidan formar durante case un ano en asuntos relacionados con a Unión Europea na Fundación Galicia Europa. Cambiando de Consellería do Mar, hoxe aprobamos, demos o visto bo a unhas axudas, 4 millóns de euros, para compensar a uns 700 profesionais que, dende o mes de febreiro, non poden faenar en 3 zonas que ahora mesmo están en veda temporal, son 3 bancos marisqueiros da ría de Arousa. Son centros de mariscadoras, digo, 700 profesionais, teñen que ser armadores ou tripulantes de buques, calculamos alrededor de 400, algo máis de 400 barcos, 420, que traballen habitualmente en estes 3 bancos marisqueiros, que son os Lombos do Ulla, Boído e Cabío. Agora mesmo non se pode faenar, hai un período de veda que ademais foi consensuado coas cofradías. Para solicitalas, as embarcacións teñen que, por suposto, formar parte da pesca con carácter profesional, ter un porto base en Galicia e ter realizado actividades extractivas cando menos 120 días durante os anos 2021 e 2022. Digo, son 4 millóns de euros e a previsión é que se acollan a estas axudas
ao redor de 700 profesionais que non van poder faenar durante este período que vai de febreiro ata o 30 de abril. Medio rural, a proposta de medio rural, demos visto e prace a posta en marcha dunha aplicación, unha app que se chama Conta Carne, e que unha app existe xa para o sector lácteo, tivo moito éxito entre os produtores e, polo tanto, aprobamos unha iniciativa similar para os que se adican a carne profesionalmente, produtores de carne, o que lle permite a estes gandeiros é calcular os seus custos de produción, todo o que ten que ver co proceso productivo e deste xeito poder asustar máis os precios os que venden os seus produtos, os que venden a carne. Ao final se trata de mellorar a rendibilidade e competitividade das explotacións gandeiras e moito máis nun momento en que toda a produción cárnica en Galicia está sendo, hai axudas directas, 14 millóns de euros concedidos non hai moito tempo, pero, sen dúbida, un dos sectores máis afectados pola suba dos custes de produción e, polo tanto, esta ferramenta o que intente que os afinen o máximo posible, igual que se conseguiu coa app Conta Láctea. Cambiando de Consellería, Consellería de Emprego, autorizamos renovar un convenio coa Fundación Ronsel para poñer en marcha esta cuarta edición un programa que o que trata é axudar ao redor de 200 autónomos a mellorar a súa competitividade a través da figura dos mentores, a través da figura do mentoring. Ao final, se trata de axudar estes autónomos a que teñan unha serie de profesionais que teñen amplia experiencia en acompañar, en asesorar autónomos para adaptar o seu negocio ou para mellorar a súa xestión. Son estes profesionais, 250.000 euros que se van a dedicar a contratar estes profesionais para que axuden ao redor de 200 autónomos. Novidade respecto a outras edicións, lóxicamente, despois, esta foi unha iniciativa que naceu case en plena pandemia, polo tanto, eran moitos encontros virtuais, agora se fomenta e se exixe moito máis, cando quede autónomo, un contacto moito máis directo entre o mentor e o autónomo, e, ao mesmo tempo, se siguen potenciando todas as actividades online de formación que os mentores lle poden dar aos autónomos. Seguindo na Consellería de Emprego, aprobamos unha nova convocatoria para que os concellos poidan organizar 70 obradoiros de emprego, 39 millóns de euros. A idea é beneficiar ao redor de 1.400 desempregados. A semana pasada aprobamos a iniciativa do obradoiro Juvenís para menores de 30 anos e agora sae para toda a poboación. Serían 12 meses tamén, onde terían ao redor de 1.400 desempregados. Se combinaría unha formación específica na materia da que se obradoiro durante 12 meses e tamén un contrato de traballo e despois aquí o que se engadiría é que estes traballadores, aparte de ter un certificado de profesionalidade, cando superen o obradoiro, tamén terían a posibilidade de traballar durante 3 meses nunha empresa que este vencellada a formación que recibirán no obradoiro. Para iso, ademais, aumentamos os incentivos á contratación, de xeito que nos fagamos parte dunha gran o 100% do salario durante estes 3 meses nos que estes traballadores empregados serían, despois de acabar o obradoiro, contratados por estas empresas vencelladas ao sector respecto do cal recibiron a formación. Seguindo na área económica, aprobamos e tamén dentro da estrategia da Xunta de Galicia para seguir incentivando a internacionalización das empresas galegas que permitiron que no ano 2022 se batira un novo récord de exportación, 30.000 millóns, 8.500 empresas galegas xa comercializan os seus produtos no estranxeiro, por tanto, queremos seguir con esta estrategia e continuar co programa de axudas para apoiar as PEMES, as pequenas e medianas empresas, que precisan contratar un sector especializado en comercio internacional co fin de impulsar as súas vendas no exterior. Por tanto, aprobamos unha convocatoria de axudas para impulsar que as PEMES contraten, o cálculo son 1,3 millóns de euros, ata 50 expertos en comercio exterior para permitirles que avancen a súa internacionalización. É dicir, cada unha destas PEMES o contrataría, traballaría en exclusiva para eles, asesorándolles durante 18 meses en comercio internacional. O cálculo é que ao redor do 90% do custo de contratación destes expertos en comercio internacional serían asumidos con cargo a estas axudas por un período de ano e medio. Outro acordo importante, tamén en materia de economía, é a proposta da vicepresidencia primeira tamén, destinar 2,1 millóns de euros
a apoiar a 29 municipios na mellora de 32 polígonos industriais que están ubicados nestes términos municipais. Hoxe, o Consello da Xunta de Galicia aprobou a resolución da convocatoria destas axudas, son as axudas que estaban convocadas con anterioridade, e que supoñen que cada concello pode contar ata un máximo de 120.000 euros ou 140 se a solicitude foi presentada por dous concellos, a veces hai polígonos ubicados en dous concellos. Estas axudas van dirixidas a mellorar, non é construción, son polígonos que xa están en funcionamento, que teñen empresas ubicadas, a mellorar os seus servicios, mellorar a iluminación, implantar ou mellorar plantas de depuración, xestión de residuos, mellorar as súas infraestructuras viarias, instalacións de sistemas de seguridade. Estamos falando, xa digo, de polígonos municipais que requiren estas melloras. Por darlle tres exemplos, hoxe terán, junto coa reseña deste acordo, os concellos aos que van destinados as cuantías, por exemplo, en Sant Cristóbal de Cea, 150.000 euros en mellorar a rede viaria do polígono, en Vila de Cruces unha depuradora no parque, 120.000 euros, en mellorar a rede viaria do polígono, en Vila de Cruces unha depuradora no parque de Camballón, en Coirós, sistemas de protección contra lumes no polígono de Pedra Partida, así ata 29 actuacións en 29 polígonos de concellos. Consellería de Sanidade, hoxe aprobamos licitar por 8 millóns de euros o contrato para desenvolver unha nova versión do historial clínico electrónico, o coñecido como IANUS, que vai ofrecer importantes novidades. O que buscamos coa mellora do IANUS, con esta licitación, é, primeiro, ofrecerlle máis servicios aos usuarios e permitirlles interactuar máis directamente co Servicio Público de Saúde, co Sergas, e tamén mellorar a información que reciben o persoal sanitario que atende os cidadáns. Por darles algunha cifra, son miles e miles as anotacións que diariamente se fan no IANUS e, ao final, ten 60 millóns de accesos cada ano. Estamos falando de que 24.000 usuarios, 24.000 profesionais da sanidade pública que acceden, apuntan datos e se informan e interactúan a través da historia clínica electrónica. Novidades, por exemplo, se vai permitir que a través da tarxeta sanitaria que temos cada un se poida crear unha carpeta persoal de saúde e ali aportar información, por exemplo, moita información de saúde que temos agora en todos os reloxos inteligentes, datos de exercicios, datos de movimentos, todo eso se pode crear unha carpeta persoal, poñelo ali e, polo tanto, os profesionais de saúde que nos atenden que teñan toda esa información accesible, que, sin ninguna dúbida, pode resultar moi útil. Tamén esta nova versión vai permitir unha conexión directa de diferentes dispositivos de saúde, persoais, todo o que ten que ver con hemodiálise, bombas de insulina, medición continua da glucemia, todo isto conectarse directamente co IANUS e que, por lo tanto, o IANUS pode estar recollendo en tempo real todos os datos de historial do paciente que utilice ou leve incorporados eses aparellos e tamén vai permitir seguir incidendo nun seguimento especial dos pacientes crónicos complexos, os polimedicados, sobre todo. Isto vai permitir que todos os diversos profesionais sanitarios que os atendan poidan acceder directamente a esta información e, sobre todo, seguir estendendo o acceso ao IANUS nos centros sociosanitarios, o persoal médico que traballa nos centros sociosanitarios que poida ter tamén acceso ao IANUS. Isto xa empezou, a día de hoxe hai ao redor de 200 residencias de maiores que contan con acceso ao historial clínico dos usuarios e queremos completarlo ata chegar prácticamente ás 300, é dicir, que a totalidade dos pacientes que están nos centros sociosanitarios, o persoal médico que os atenda, poida acceder tamén ao IANUS e, por lo tanto, ter todos estes datos dos pacientes que están cuidando ali. Últimos dous acordos importantes, un que ten que ver, promovido pola Consellería responsable de Vivenda e que ten que ver, ademais, cun anuncio feito no seu momento no Parlamento, na comparecencia que fixera de liñas maestras, recordarán vostedes, no mes de outubro, respecto ao orzamento que empezaba a súa tramitación e que despois, de acordo a ese anuncio, tuvo o seu refrexo na Lei de Orzamentos do ano 2023. Estou falando do compromiso de que a Xunta, por primeira vez, conceda avais públicos para impulsar a compra de vivenda por parte de xente moza, de menores de 36 anos. A semana pasada recordarán que o Consello da Xunta de Galicia aprobou a planificación para aumentar un 50% a vivenda de carácter social para poñela a disposición en alugueiros sociais, e agora o que facemos é axudar a xente moza que poida adquirir unha vivenda. Destinamos 5 millóns de euros a que? Pois a avalar ata o 20%
compravenda de unha vivenda, cando os que están comprando son mozos ata 36 anos, e cun aval máximo de 48.000 euros. Ora, direi, depende do nivel de renda e depende da cidade onde se faga ou do concello onde se faga esta compra. Bueno, o que consistiría é que o aval que concede a Xunta de Galicia para pagar unha hipoteca, cando a persoa, cando o mozo abone o banco a mesma cuantía de hipoteca que tiña de aval, o aval quedaría cancelado. Por tanto, é dicir, por exemplo, se un mozo ten un aval da Xunta por 20.000 euros, en canto paga os primeiros 20.000 euros de hipoteca, o aval quedaría cancelado. Pero moitas veces somos conscientes, creo que consciente todo o mundo, de que esa diferencia entre o que se pode aportar e ese 20% que moitas veces falta é a diferencia en que che poidan conceder unha hipoteca ou non. Estas avais, ademais, vai ser compatibles con outras axudas que ten a Xunta de Galicia tamén para incentivar a compra e venda de xente moza. Por exemplo, a reducción do imposto de transmisións patrimoniais do 10 ou 3% dos que se poden beneficiar os menores de 36 anos sería compatible, é dicir, se podría disfrutar ao mesmo tempo que se accedería a un destes avais. Requisitos fundamentais. Bueno, o primeiro, ser menor de 36 anos e non ser propietario nin usufructuario de ningunha outra vivenda en España. Despois, falaba do nivel de ingresos, entre 2 veces o IPREN, 16.800 euros anuais, daría dereito á máxima cuantía, e o límite sería 5,5 veces o IPREN, 46.200 euros. E se a hipoteca se solicita por 2 persoas, subiríamos o umbral ata 6,5 veces o IPREN, é dicir, uns ingresos conxuntos de 54.600 euros. Isto respecto das persoas mozas que poden solicitar. Respecto das vivendas, teñen que ser vivendas que estén, lóxicamente, en territorio galego, ten que ser residencia habitual das persoas que accedan ao aval, polo menos mentres dure a vigencia deste aval, o que lles decía antes do pago desa parte de hipoteca, e tamén para a compravenda de vivendas, lóxicamente, que non superen un precio máximo que varía según o concello no que se queira comprar. Estou falando, o precio máximo da vivenda tería que ser de 240.000 euros no caso de Coruña, Vigo, Santiago, Pontevedra e Ourense, municipios, estou falando, 180.000 se se quere comprar en Lugo en Ferrol e 130.000 no resto de municipios de Galicia. Estos serían os requisitos fundamentais, habería outros, pero serían os máis importantes, xa digo, para unha medida, un compromiso anunciado, reflexado no orzamento, e que agora poñemos en vigor. Se poden solicitar, se poderán solicitar antes de que remate este mes, abrirá o prazo para solicitalos, e ata o 30 de novembro. É a primeira vez que imos poñer en marcha, polo tanto, comenzamos cun crédito inicial de 5 millóns de euros ampliable en función das solicitudes e da aceptación que poida ter esta nova liña, que, sin unha dúbida, vai ter unha demanda importante, ou eso agardamos, dadas as dificultades agora mesmo para tamén en alugueiro social, aí o acordo da semana pasada, e tamén na compravenda de vivenda. Último acordo, a proposta da Consellería de Política Social, hoxe aprobamos para a súa remisión ao consultivo, haberá despois que, en función das modificacións que houbera que facer a aprobación definitiva, pero hoxe aprobamos inicialmente para remitir ao consultivo o proxecto do novo decreto de dependencia. Bueno, parte da consciencia que temos na Xunta de Galicia de que todavía hai trámites engorrosos, prazos longos que cumprir cando se trata de iniciar un procedimento para acceder a unha prestación de dependencia e, por lo tanto, somos conscientes de que eses trámites poden ser axilizados e se poden anticipar unha serie de actuacións por parte da Administración. De iso vai este novo decreto, forma parte do plan de choque de dependencia que temos en marcha no Goberno galego. Xa digo que os obxectivos son reducir o papelamen que hai que facer moitas veces para acceder a un recoñecemento de dependencia, as prestacións, eliminar duplicidades e acelerar tamén o tempo no que ten que pasar ata que se dispoña dunha prestación. 3 aspectos fundamentais, hai máis, pero por resumir esos principais. Bueno, decía que intentamos que a xente non teña que ir peregrinando de ventán en ventán simplemente para iniciar o procedimento, e ahora mesmo hai unha dúcia de documentos que presentar para que se inicie ese proceso de recoñecemento, no seu caso un grado de dependencia. Quedan reducidos a 2, un informe médico e un informe social. Con eses 2 empezaría, insisto, agora son ata 12, con eses 2 empezaría xa a efectos da Administración
o procedimento de recoñecemento, de valoración de recoñecemento de prestacións por dependencia. Outra novedade importante, que está pasando a día de hoxe? Primeiro, unha vez que se inicia o procedimento, ten que vir unha valoración e ata que non se fai esa valoración e se recoñece un grado de dependencia, non se faría a segunda parte, que é a aprobación da PIA, que é ese plan específico, plan individual, donde se di os servicios aos que esa persoas que se recoñece unha dependencia podería acceder en función do grado que ten recoñecido. Agora se empeza a tramitar todo ao mesmo tempo, é dicir, ao mesmo tempo que se vai facendo a valoración, o que ten que facer a Administración Xunta de Galicia é ir elaborando o PIA, este plan individualizado onde figuran os servicios ou axudas. E, ademais, se en función de evolución da persoa, o mellor se recomendaba un servicio e a persoa sigue empeorando polas circunstancias que sexa, ou ao revés, normalmente suele ser, por desgracia, que se necesita cada vez máis nivel de servicios, non volven a empezarse o procedimento, senón que estarían todos previstos para que automáticamente foran cambiándose sin necesidade de empezar outro procedimento. E, ademais, unha vez que se aprobe a PIA, esa aprobación da PIA leva xa automáticamente recoñecido unha prestación económica, é dicir, se se recomenda un servicio e ese servicio non se pode acceder, bueno, pois non hai que esperar hasta que se teña ese servicio, senón que inmediatamente se vai unha prestación económica e, ademais, se llevan as persoas que se recoñece o grado de dependencia, por así decirlo, un plan B ou un plan C. Si quere ten dereito a un servicio determinado, pero non o hai nese momento, pois se lle propoñen outros servicios aos que podía ir accedendo, mentras non poda acceder ao servicio que elixiu entre os que tiña dereito. Entón, creo que isto é importante tamén, non é un solo servicio e hai que esperar a que o teña, e, ademais, a prestación económica se dá dende o momento en que se recoñeza, en que se aprobe a PIA. Ata agora é certo que o dereito económico se xenera dende ese momento, pero despois se paga con efecto retroactivo. Ora non, se pagará dende o momento en que se recoñeza a PIA. Ao final, o que se trata é adiantar, falaba desa posibilidade de adiantar a prestación económica a que se ten dereito, insisto, pero en vez de esperar a pagarla con efecto retroactivo, o que se pretende pagar esa prestación económica recoñecida se non se pode dar ese servicio específico dende o principio, precisamente para que se poida acceder a outro tipo de servicios, eso que me refería de plan B ou plan C. Ao final se trata, empeza non a súa tramitación, porque está elaborado xa, agora se vai mandar ao Consello Consultivo para poder aprobarlo despois inmediatamente, pero o que se trata é de corrixir problemas estruturais que había respecto da tramitación, este que se acabo de describir, demasiada documentación, trámites que se poden suprimir. Ao final tamén hai inercias que hai que facer é recoñecelas e intentar sustituílas para perxudicar o mínimo posible aos cidadáns e simplificar toda esa maraña de impresos que hai a veces, ata 12 documentos que eran necesarios a toda agora. Xa digo que comenzamos a súa tramitación e eu agardo que en poucas semanas se poida aprobar definitivamente para cambiar sustancialmente dentro deste plan de choque da dependencia o procedimento para recoñecer e obter unha prestación a aquelas persoas que se recoñeza tamén un grado de dependencia. E estes son os acordos fundamentais, quedo a súa disposición para calquera pregunta que desesen facer, como sempre. Presidente, bons días. Eu tiña varias cuestións. A primeira dela era referida a esa querela ou denuncia do Partido Popular de Santiago contra todo o goberno local, pois xusto no día no que se publicaba o decreto da convocatoria das eleccións municipais, non sei como interpreta. Tamén outra pregunta en clave sanitaria no referente ás listas de espera que, segundo os datos do Ministerio, pois medra o número de persoas e aínda se está lonxe desa espera de 50 días que se fixa a Xunta como obxectivo. E unha terceira cuestión é referida a se vostede agarda que coa chegada do señor Gómez Besteiro pois haxa un maior clima de diálogo entre Xunta e Goberno Central. Gracias. Sí, bueno, respecto á primeira pregunta, foi unha decisión que tomou o Partido Popular de Santiago, que, por certo, eu escoitaba hoxe reacción de outros grupos, non o Partido Socialista, non o grupo do alcalde, outros grupos decían que
todo isto se tería evitado, o mesmo decía o Partido Popular de Santiago, si se hubiera aportado toda a documentación. Por lo tanto, hai cousas que aclarar. Como decía o Partido Popular na súa presentación, a intención é que coas ferramentas que ten a Xustiza todas as cousas que están sin aclarar a día de hoxe se aclaren. Por lo tanto, creo que canta máis información, máis transparencia, pola tranquilidade de todos, estará moito mellor. Escoitaba o Goberno Municipal de Santiago dicindo que total tranquilidade, que non había absolutamente nada que ocultar, pois non hai nada, pois nada pasará, pero evidentemente faltaban datos, digo, faltaban porque que non hai que dixera só o Partido Popular, o decían tamén o resto dos grupos municipais que non eran o Partido Socialista. Respecto a listas de espera, bueno, efectivamente, os datos teñen a súa parte boa, moi boa, creo que será a terceira comunidade autónoma, moi cerca, por certo, da segunda, non me decía o Consello de Sanidade, senón o Consello de Asunta de Galicia, quere dicir que se está facendo un esforzo importante. A contraparte é que, efectivamente, hai un número importante de persoas que esperan por unha operación, esperan por unha consulta, pero comparado coa situación de outras comunidades autónomas, xa sei que isto é un consolo relativo, creo que é importante ser a terceira comunidade coas millores cifras. Os datos eran de decembro do 22, recordarán vostedes que aprobamos unha serie de medidas nun Consello de Asunta de Galicia para poñer en marcha a partir deste ano e, sen ninguna dúbida, iso vai supoñer unha mellora nestes tempos que, xa digo, terceira posición relativa, son unhas cifras moito mellores que outras comunidades autónomas, pois te seguro que irán mellorando, poderemos recuperar os excelentes niveis que tiñamos hai 2-3 anos antes de que suceda toda a pandemia. Pero creo que imos no bo camiño, insisto, son datos de decembro do 22, veremos o resultado, o impacto positivo, isto seguro terán as cifras, as medidas que aprobamos nun Consello de Asunta hai uns meses para empezar a aplicar en xaneiro do 23. Respecto á terceira pregunta, sí, bueno, creo que o dixen antes de que tomara posesión, asistín a súa toma de posesión, dentro da normalidade institucional do delegado do Goberno, me tocou presidila como representante ordinario do Estado e creo que todas as intervencións alí foron na mesma liña. Creo que a ninguén, de logo os cidadáns, que ao final son os que nos poñen nos cargos, non lle interesa un clima de enfrentamento constante. Eu creo que o delegado do Goberno, o novo delegado do Goberno, tivo a súa intervención un plantexamento de ofrecemento de colaboración e eu intentei contestarlle na mesma liña. Espero que sigamos así. Hai moitísimas temas que tratar, moitísimas cousas que saben vostedes de sobra, porque as escoitaron moitas veces, e a mí, os membros do Goberno da Xunta de Galicia, reivindicacións que temos frente ao Estado, cousas que creemos que hai que asilizar ou que facer, cousas necesitamos colaboración, outras cousas nas que se está colaborando, e eu agardo do delegado do Goberno que estemos nesa liña. Creo que sería unha magnífica nova para todo o mundo e, bueno, a verdade é que acaba de tomar posesión e, polo tanto, é pronto para xulgar, pero espero que todos os opinións que eu poda verter sexan positivas. Sería moi bo, dende logo, para Galicia. Boas tardes. Quería preguntar sobre dous temas diferentes. Un deles é se vai haber un adianto electoral en Galicia para facer coincidir as eleccións coa cita das xerais. E, por outra parte, quería preguntar como se concilia o discurso que mantén no Estado Alberto Núñez Feijóo sobre as cifras do paro, que fala de que hai demasiada positividade desde o Goberno, con que desde a Xunta se celebren como positivas. E tamén como, sendo positivas, por exemplo, en marzo, se explica que en realidade sexan peores que a media estatal. Gracias. Sí, respecto á primeira pregunta, mire, só hai unha maneira clara de contestalo. Non lle dediquei un minuto a pensar no adianto electoral, por lo tanto, cousas que vin por aí. É dicir, que nos meus plantexamentos, no tempo que eu adico o meu goberno a planificar o futuro, o adianto electoral non lle temos dedicado nin un minuto, nin 10 segundos. Respecto a outra pregunta, efectivamente, son boas cifras para Galicia. Eso non quere decir que, digo sempre, hai que estar preocupado. As perspectivas e a situación non é boa, a inflación é moi grande, siga habendo unha cifra de paro, a pesar de que as cifras melloren importante, por lo tanto, eu creo que para triunfalismos non estamos. Para celebrar os datos cando son bons, é dicir, que é moito mellor que sexan vos que o contrario, pero eu creo que iso lógico entende todo o mundo, pero para decir que se están solucionados todos os problemas e non hai nubarróns diante do horizonte, creo que ese optimismo que eu escoito do Goberno, un pouco me recorda cando din que
os fondos Next Generation se están repartindo a unha velocidade do rayo e que están xerando moito impacto positivo, pois non é certo. É moito mellor analizar como se podría mellorar, sería moito máis útil. Tanto aquí pasa un pouco mesmo, seguimos sin coñecer os datos sobre os fixos discontinuos, sería moi importante para ter unha foto exacta do que está pasando e saber onde hai que incidir, onde hai que mellorar. E despois tamén, temos dito, o impacto, igual que nos conseguimos recuperar o noso PIB de antes da pandemia, antes que a media nacional, o que decir que o impacto non foi o mesmo, por tanto, o efecto rebote, isto o explican os economistas e xa temos falado algunha vez. Entón, non foi tanto o impacto negativo e, polo tanto, a recuperación, onde hubo máis impacto negativo, se produce un xeito máis intenso. Ainda así, creo que as cifras de Galicia non son malas, eu celebro que vayamos no bo camiño, pero, dende logo, para decir que non hai xa nada de que preocuparse, que todo vai moi ben e que todo son facilidades, non é así. Hai sinais de alarma que temos que ter moi en conta. Moi ben. Moitas gracias.